Unha veciña de Ribadeo compaxina o seu traballo nun supermercado coa súa afección ao atletismo, deporte en que acaba de coroarse campeoa de España de 100 km. Os seus bons resultados debense á súa dedicación por un deporte do que é autodidacta. Un exemplo de esforzo, dedicación e vontade. Así poderíamos definir a Ana María, a ribadense que acaba de converterse na campeona de España de 100 km na modalidade de atletismo. Ten 44 anos, máis da metade como afeccionada ao atletismo, un deporte ao que chegou animada polos amigos e ao que agora lle dedica cada minuto do seu tempo libre. Coñece a súa vila como a palma da súa man e non é para menos. Ribadeo é o seu campo de adestramento. Por desgracia en Ribadeo, e agardemos que asiña seña o contrario, que nos fan unha pista de atletismo, non temos pista de atletismo. Entonces, bueno, é asfalto, temos unha zona privilexiada, porque temos monte, temos praia, sabedes o enmarco que temos aquí. Entonces, bueno, é asfalto e ir ao monte, e a praia si queres. Debe compaxinar a súa paixón co traballo porque as carreiras non dan para vivir. Di que é autodidacta, adestra entre turno e turno no supermercado no que traballa de caixeira de luns a domingo. Por exemplo, hoxe que libro de 3 a 7:30, pois dame tempo a ir 1h15, por exemplo, a correr. Entonces, e se non me dá tempo en este trozo que teño ceibe, pois vou á noite. É dicir, para mí non é ningún traballo, ningún esforzo porque me gusta, pásolo ben, entón é un relax. Di que nisto non hai descanso, que non se pode baixar a garda se un quere manterse arriba nas competicións. Se queres participar ou eso, tens que manter un mínimo de forma, non? É dicir, tens que ser un pouco constante. Non é tampouco entrenar, porque, bueno, eu son unha atleta veterana, entonces tampouco o corpo ten os seus límites, non? Pero, bueno, ser un pouco constante, un pouco todos os días, bueno, pois estás aí, non perdes a forma, non? Pero todo esforzo ten a súa recompensa, e a súa é a última medalla que colocará xunto aos moitos premios que foi acumulando ao longo da súa carreira.